A conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue, acompañada do presidente da Fundación RIA, o arquitecto británico David Chipperfield, foi a encargada de dar a coñecer a licitación desta actuación, que ten como principal finalidade a humanización dun tramo de algo máis dun quilómetro da estrada AC305, o seu paso pola parroquia ribeirense de Palmeira. O proxecto en cuestión, deseñado pola Fundación RIA, conta cun orzamento de preto dos 3 millóns de euros e, segundo indicou a propia conselleira, pretende ser a semente de outras actuacións semellantes a desenvolver tamén noutros puntos desta estrada que vertebra a comarca do Barbanza. Damos agora un chanzo máis con este inicio desta licitación, deste proxecto que parte da man da Fundación RIA e do seu prestixioso arquitecto David Chipperfield, que supuxo un impulso para que a Xunta de Galicia pudise a contribuir para esta actuación. É certo que gustaríamos, como ben apuntou o director xeral, que pudésese completar esta actuación nesta AC305 no Concello de Boiro, no Concello da Pobra e continuar no Concello de Ribeira con eses fondos que foron solicitados ao Estado e que contamos que a partir de agora se xa visto de outro modo, unha vez se xa rematada esta actuación, que sirva de exemplo para esa futura financiación tan necesaria para acadar estas actuacións. A nuestro modo de ver, supondrá una perfecta armonía entre el tráfico rodado y los peatones y los vecinos que transiten por esta calle. Desde el Concello de Ribeira, desde el equipo de gobierno, decir que vamos a colaborar y apoyar en cualquier mejora que incida en la calidad de vida de nuestros vecinos y vecinas. Dende a Fundación RIA agradeceron a aposta da Xunta no proxecto, que busca recuperar a identidade urbana da travesía, creando un espazo máis humano e máis seguro para os peóns. Gustaríame de novo agradecerlle á ministra, a conselleira que apoie este proxecto, que dende a Fundación RIA levamos debatindo desde fai 4 anos agora. A planificación e o control do tráfico afecta a calidade do lugar no que vivimos, a calidade dos establecementos de xente e tamén o territorio, si mesmo. As empresas interesadas en facerse cargo da obra poden presentar xa as súas ofertas na plataforma de contratos públicos de Galicia. O prazo para facelo remata o 24 de setembro. As previsións da Xunta pasan por poder axudicar os traballos xa antes do remate deste ano, para poder inicialos no primeiro trimestre de 2025.